Núñez Fijo avanza un fondo de reserva de garantía educativa reforzado ata os 10 millóns de euros para gastos derivados dos protocolos COVID e posibles contingencias na saída da crise sanitaria. O presidente do goberno galego Alberto Núñez Fijo avanzou hoxe que o fondo de reserva de garantía educativa incrementaránse en máis dun 40% ata os 10 millóns de euros, mantendo a finalidade dos 7 millóns de euros do curso pasado e reforzándose para atender posibles contingencias a saída da crise sanitaria. O primeiro que imos aplicar é o protocolo. Un protocolo que bebe do protocolo do Ministerio de Educación e do Ministerio de Sanidad acomodado polo Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde e que puxemos a disposición da comunidade educativa o 9 de xullo. Por tanto, un protocolo que leva dous meses xa coñecido pola comunidade educativa. Un protocolo que vamos a cumplir estrictamente. Imos cumplir estrictamente as distancias que se sinalan no protocolo, a utilización da mascarilla, a ventilación permanente das aulas e o incremento de profesores que conleva o cumplimento estricto do protocolo nacional. En segundo lugar, tomamos a decisión de contratar, ademais dos, con... dos profesores que provenen do cumplimento do protocolo, outros 1.250 profesores a partir de setembro dentro do plan Recupera para realmente poñelos a disposición da comunidade educativa e dos alumnos dentro do principio do curso. E o Fondo de Garantía Educativa ímolo incrementar un 40%. Significa que os centros van a subir de 7 a 10 millóns de euros para ter diñeiro suficiente e poder cumprir as eventualidades dos protocolos educativos e da súa implementación nas aulas do sistema educativo público de Galicia. Durante unha visita ás instalacións do novo CEI plurilingüe Cruceiro de Sanxenxo, Feijó recordou que hai un ano a administración autonómica marcouse como meta garantir a continuidade do ensino cunha presencialidade nas aulas ao longo de todo o curso lograr que ningún alumno quedase atrás poñendo a súa disposición todos os recursos necesarios e blindar as aulas como espazos seguros. E para logralo, precisou, o Comité Educativo Coaval do Comité Clínico puxo en marcha plans de contingencia deseñados polos centros e protocolos específicos, ademais de plans para atender as especiais circunstancias como relacionados con ensino virtual, coa atención ao alumnado vulnerable ou co bienestar emocional, referíndose tamén á aposta en marcha do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica, dotado con 191 millóns nesta legislatura para adaptar os centros ás novas necesidades educativas, sanitarias e tecnolóxicas.